estaba bueno, que era fora no aparcamento do colexo. Iso da permacultura, a horta esa que queredes facer, onde vai ser? Dentro do colexo ou vades a ser na horta esa de enfrente? Pois outro día estivemos facendo aí, digamos, unha revisión do terreo e ao final, non sei se recordas, subes as escaleiras e hai un campo de fútbol de cemento, pero polos bordes hai grandes parches de céspede. Hai céspede con 4 arboliños. E iso todo ten como unha alambrada. Entón vamos a utilizar todos os niveis, é dicir, nun bosque ti tes árbores, debaixo tes arbustos, todo está aproveitado. Tamén tes plantas que medran en vertical, como aquí poden ser as xudías, por exemplo, os kiwis, os maracuyás. E despois tes o herbáceo, que sería casi todos os cultivos, e despois tes cousas que medran a ras, que por exemplo podería ser un boniato, unha cabaza, e despois todo o que hai dentro da terra, que dentro da terra nos esquecemos que hai todo un mundo riquísimo no que se comunican as plantas entre sí, temos microorganismos que nos están facendo compost, temos un montón de vida que, por suposto, que as prácticas habituais de agricultura se matan e que a permacultura as conservamos e as fomentamos. E entón, aí aproveitando ese enreixado e ese trociño vamos a empezar dende moi pequeniño e despois imos medrar pois de forma orgánica, según vexamos as necesidades e hai que correxir algo. O importante tamén en permacultura e agricultura ecolóxica é saber adaptarse. Si vemos que unha cousa se nos dá mal, non pasa nada, como na natureza. O repensamos e o levamos por onde pode ter máis éxito, o sea que non hai que desanimarse. E os nenos, ao ser tan cativos, interésalle este proxecto? Están animados aí, motivados? Evidentemente hai de todo, como hai rapaces que lles tira máis a horta e outros que lles tira máis o fútbol. Pero se yo explicas de xeito que o comprendan, con palabras adaptadas e con exemplos adaptados ao seu, digamos, entendemento, normalmente alucinan, porque moitos teñen esa visión das plantas como algo totalmente inerte. Me acordo cando o ano pasado lles empecé a falar un pouco desto, me decía, lles dicía, sacade a planta despaciño da maceta para que non se danen as raíces, que é un ser vivo. E eu me decía, como va a ser vivo? E eu me quedei paralizada e dixen, claro, é que este realmente é o concepto que temos estático das plantas e que agora a ciencia nos está enseñando que as plantas son alucinantes. Falan entre elas, se adaptan, aprenden, teñen memoria e non sabemos como é que teñen memoria porque non hai cerebro. É apasionante. Son uns seres vivos alucinantes que temos que respetar un pouquiño máis. Jova, pois a verdade é que estaba moi interesante este proxecto. Acercareime un día por alá. Claro, estades invitados. De feito, se queredes, cando teñamos todo xa un pouquiño montado, vos invitamos a que veñades a velo. Perfecto, acercareime por alá entón. Pois en serio, moitísimas grazas por vir e por explicarnos todo isto. Gracias a vos por darme voz a mí e a permacultura. Encantada. Un Igualmente, placer. gracias. Back in time, but she brings new days. She may forget who she is. Nothing's brighter than today.